A Pobra está enfrascada na celebración do Carme dos Pincheiros, o atletismo Barbanza abriu a festa, os sanjuerguines tomaron as rúas o sábado e onte foi a quenda da procesión do Carme. Unha das festas grandes da Pobra do Caramiñal está a piques de rematar. O Carme dos Pincheiros arrancou o venres á tarde coa primeira saída dos xigantes e os cabezudos, que puxeron rumbo á Casa do Concello para asistir ao pregón. Este ano, os encargados de dar o pistoleiro de saída á celebración foi a Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza. Siempre de la mano de tres personas que han marcado mi vida desde muchos años de Barbanza: Lardo, Pepe Mauri y Lidia Parada. Detrás de todos nuestros éxitos hay frustraciones, lloros y, no menos importante, las broncas de Lardo. El camino no es fácil y, como siempre dice mi madre, la vida no siempre es justa. El verdadero límite de una persona no está en su cuerpo, sino en su suerte. Está en su cabeza. Da igual a lo que os dediquéis, si creéis en vosotros y os levantáis tras cada caída, os aseguro que no va a haber nadie que os pare. Soñar es gratis, con poquito de trabajo todo llega. Personalmente quiero agradecer a todas las personas que han hecho posible que hoy esté aquí delante de mi pueblo. Tomou a palabra Lidia Parada, a quen Vázquez definiu como exemplo de resiliencia. A lanzadora de xavelina, que ultima o seu regreso á pista despois de sufrir unha luxación de ombreiro e de recuperarse da operación, afondou na historia do atletismo Barbanza e falou das persoas que fan e fixeron a posible. Vosotros lo sabéis, pero en sus inicios el club era una auténtica multisección. Teníamos patinaje, motocross, fútbol sala, rugby, piragüismo y, por supuesto, atletismo. Por eso, no es de extrañar que la mayoría de las personas de este pueblo y sus alrededores vistieran alguna vez su camiseta. Y seguro que muchos de los que estáis aquí presentes hicisteis vuestros pinitos en el club, ¿verdad? Con el paso de los años seguimos formando a un montón de personas, generación tras generación, incluyendo abuelos, padres e hijos. De hecho, para que veáis la gran familia que somos, actualmente nuestra peque tiene 4 añitos y ya la tenemos arrasando en las E o veterano do club ten 78 anos, Josito, que leva 23 no club. Parada contou anécdotas e deu tamén a súa visión do club, xa que non só é atleta, senón que tamén adestra as categorías inferiores. Veo como un montón de niños pasan por el club y puedo decir que tenemos una gran base y escuela. Y no es porque yo sea su entrenadora, pero es que estos niños son unas verdaderas máquinas que con grandes resultados en campeonatos gallegos y provinciales. Y sí, se me cae un poco la baba hablando de ellos. Que este club va de la mano de dos nombres. El primero, como todos supondréis, es Pepe Moure, que lleva más de 40 años unido a este club. Y pese a todas las dificultades, esto demostró que esto es su gran pasión, primero como entrenador y ahora como presidente y organizador de grandes competiciones. Y aunque a veces es como un niño pequeño que se dedica a robar gominolas, Pepe ha luchado incansablemente para que todos nosotros tengamos las mejores condiciones para entrenar y competir. Y la segunda persona es Lardo Moure, nuestro entrenador, que al igual que su padre vive esto con gran devoción. A base do atletismo Barbanza ten un gran futuro e unha dos integrantes afirmou que viva. Barbanza e viva o Carme dos Pincheiros. O alcalde da Pobra, José Carlos Vidal, afirmou que esta é a mellor homenaxe para un club senlleiro do municipio, que formou a numerosos deportistas que deixaron a súa pegada en mundiais, europeos, campeonatos nacionais e galegos ao longo dos 44 anos de historia. Desde o Concello queremos aproveitar este momento para agradecerlle este traballo e recoñecer a todos os que formaron parte da asociación ao longo de toda a súa historia. Podería agora estenderme nunha relación case interminable de nomes, de atletas, pero sempre faltaría algún. Así que vou facer únicamente unha mención especial a dúas persoas que representan moi ben ese compromiso: Pepe Moure e Abelardo Moure. Moitas grazas por aceptar esta responsabilidade e, sobre todo, grazas por tantos anos de traballo e compromiso co deporte e ca nosa vida. O Carme dos Pincheiros botou a andar, pero non sería posible sen o traballo da comisión. Nós queremos lle dar as gracias, pois, ao alcalde por todo o traballo que fixeron con nós para que estas festas foran avante. Todo o traballo que fixeron aí para as sardiñadas que puderamos facer, todo eso. Traballamos todo un ano, pois, para que estas festas vayan arriba. Temos que dar as gracias, pois, a todas as Todas as empresas que estuveron con nós, ao Ayuntamiento que dá a súa aportación, á Xunta de Galicia tamén, que tocamos no turismo. A festa continuou o sábado protagonizado polo sanjuerguinés. A auga non faltou nesta celebración que encheu de vida probas e actividades ás rúas pobrenses. Caldeiros, pistolas de auga ou mangueiras non faltaron para mollar a xente. Moi ben. A ver, está moi ben, pero me molesta que me boten agua na cara, tío, porque Digo eu, levamos 2 horas maquillándonos e ahora nos botan todo na La fiesta del agua, o sea, tú no puedes ir a la Longuera si viene la fiesta del agua, o sea. A ver, é unha A mí ahora me están echando agua por la espalda É unha y me está sentando fatal, o E sea. me mollo e me enfado. Centenares de persoas da Pobra e de fora non se quixeron perder esta particular cita coa auga. Hay más gente que otros años. Yo vine este año otra vez. O sea, contra todo pronóstico, sigo vivo. ¿Sabes? O sea, después de varios festivales y tal, sigo vivo. Y he vuelto a la fiesta del agua de los sanjuerguines de la Pobra, a la cual he hecho un himno de los sanjuerguines. E onte domingo foi a quenda a tradicional procesión do Carme dos Pincheiros. A virxe estivo acompañada pola banda militar de Abrilat, a banda de música de Noia, os Xigantes e os Cabezudos. Hoxe rematan as festas e a noite estará amenizada por Treixadura e a disco móvil Chocolate. Ademais, á medianoite será a quenda dos fogos de artificio e o combate naval.